médico ou están todos? Si, temos parte médico, e ademais esta semana temos bastantes novedades porque, bueno, xuntáronse semana de 3 xogadores que foron ca selección e aí houve uns problemiñas de cara a este fin de semana con nós. En principio, Miki baixa, para a semana esperemos que xa este ao 100%, e Sergio, esas son as dúas baixas seguras. Sergio por un proceso vírico. Baleato tamén é duda ata mañán porque tamén tuvo proceso de gastroenteritis os 2 últimos días, a ver como adestra hoxe, ainda que todo fai prever que chegará, pero bueno, veremos a ver. E despois os 3 da selección. Brais, ademais de ser un dos xogadores que máis minutos ten con nós, pois xogou todo o fin de semana pasado e hai que, bueno, prevelo un pouco, ainda que contamos con el para mañán. Baixa casi segura de Josiño, que ten un principio de pubalgia, non vamos a forzar, e despois Samu, que en principio ten unhas pequenas molestias no tobillo, pero vai a estar. O sea, hai algunhas dudas, hasta mañán non as despejaremos, hai 3 baixas casi seguras, ou 2 seguras que son Miki e Sergio, e unha que é a de Josiño, que a verdade é que se o forzamos, pois pode ir a peor, e non o faremos mañán. O resto, pois, os que están. Para a convocatoria dá, non? Sí, para a convocatoria dá, pero bueno, para o plantexamento do partido e demais do que tiñamos traballado ao largo da semana, o tipo de partido que nos espera mañán, sobre todo en canto ao terreo de xogo, dimensións e demais, pois bueno, temos uns pequeniños atrancos, pero bueno, a xente que está vai a sacar o partido adiante seguro. Non sei se polo perfil do rival esperas o mellor un partido pois parecido ao que puido ser a visita ás Pontes ou o mesmo Paisar. Bueno, é certo que o Pontellas é un equipo que leva moito tempo co mismo adestrador, que teñen unha idea de xogo moi definida, é un equipo que lle gusta ter o balón, que pasa que, bueno, a situación na tabla clasificatoria pois sempre fai que os equipos pois que adopten distintas medidas e cambios para intentar pois sacar rendemento a corto plazo. O que máis nos preocupa a día de hoxe é o estado do terreo de xogo. Campo sintético, o que podemos saber é que, bueno, se chove, como está chovendo estes días, que se choupa moito e que a pelota seguramente pois non circule da mellor maneira posible, e despois as dimensións, o mismo, que evidentemente non son San Lázaro, pero non é que non sean así, sino que ademais é un campo pechadiño, moi cerrado, pequeno, e que, bueno, vai a facer que sea un partido canto menos incómodo. En canto ao equipo Pontellas, que é un poquinho que máis te preocupa deles, o que máis restará? Bueno, non é que me preocupe nada en concreto, un pouco o que che digo, é un equipo que co balón sabe o que fai, é un equipo que pese a estar aí abaixo manexa moi ben a pelota, e despois sobre todo pois o escenario, o terreno de xogo, que normalmente pois cando estamos xogando fora da casa nos estamos atopando equipos que defenden moi ben, moi xuntiños, e sinta por riba pois o campo é de dimensións reducidas, pois todavía vai a costar un pouquiño máis, así que seguramente pois teñamos que sacar a nosa mellor versión nos espacios reducidos e o mellor pois hasta optar por unha variante no xogo. Supoño que tamén para o entrenador sempre é unha incógnita un pouco ver como responde o equipo despois de unha semana non de descanso, pero de non xogar, non de xornada. Bueno, sí, está claro, pero tanto a semana anterior, os 4 días que adestramos como esta, a verdade é que as sensacións siguen sendo as mismas. O equipo traballou moi ben entre semana e non ten por que cambiar nada. Bueno, empezábamos falando na roda de prensa das baixas que temos. Evidentemente hai xogadores que ata a data pois non van a estar este fin de semana e que nos dan outras variantes e que pois hasta a fecha pois xogaron moito, como é o caso de Josiño, pero claro, somos 20 xogadores en plantilla e calquera que xogue pois pode sacar o partido adiante de calquer maneira. Alá vamos mañán, intentar conseguir os 3 puntos, sabemos que non vai a ser fácil, pero bueno, vamos con toda a ilusión do mundo de retomar outra vez a competición e de chegar a dentro de 2 semanas ese parón de verdad
Navidad cos máximos puntos posibles no casilleiro. Estes puntos, obviamente, é o objetivo principal, pero imagino que tamén será un aliciente a posibilidade de batir ese récord de imbatibilidade do equipo. Bueno, todo o que sea añadido a eses 3 puntos, como ti dis, pois benvido sea. Nos vamos a centrarnos ou nos centramos única exclusivamente en seguir sendo o equipo que somos, non? Que é capaz de competir en todos os campos e de xerar ocasións de gol. Esperemos que esta semana pois que estemos un poquinho máis acertados que nas dúas últimas salidas, Paiosaco ou As Pontes. Pero en canto a non recibir en portería propia, cando se empeza a falar que serán tantos minutos para batir o récord que era tal, eso xera un nerviosismo no equipo ou... Se che digo a verdade, ao largo da semana non se falou nada deso, nin os porteiros falaron deso, nin os defensas falaron deso, é un dato que está aí, que se pode conseguir. Bueno, xa a tempada anterior, hai 2 tempadas, pois fomos quen de batir récords anteriores, o allá mañán ás 7, 8 da tarde, pois teñamos un récord máis, pero o récord que quero é de sumar os 3 puntos e a partir de aí todo o que veña, xa che digo, pois perfecto, positivo para seguir, bueno, pois potenciando e fomentando o que tan ben facemos.